Moi boas. Estou en Lalín. Vou participar na carreira do cocido de 10 km. O obxectivo será intentar correr sobre 3:45, pero non sei se me saldrá, xa que como estou facendo moito monte, os ritmos están un pouco máis para correr por eses terreos. Entonces, a ver que sale. Vamos a cantar pa saída. ¡De naranja de limón! ¡De naranja de limón! ¡De naranja de limón! Como un avión baicando. Vida de carreira 3:47 de media. Ahí está difícil.
Xa ando máis. Dos kilómetros fora da meta. Pois ata aquí o que foi a carreira do cocido. En canto ao meu resultado, acabei de 35 e 15 da categoría, con un tempo de 39 minutos e 8 segundos. O obxectivo non o conseguín, xa que acabei a prova nun ritmo de 3.58, lonxe do ritmo que quería, pero as sensacións non foron moi boas, sentía como as pernas pesadas e non acababa de topar o ritmo. O percorrido tivo pequenos cambios respecto ao último ano, e para min o cambio no principio con un xiro moi pechado non me gustou. O resto máis ou menos xa o coñecía, como a zona do Paseo do Puntiñas con eses pontes subindo e baixando constantemente, e despois polo centro do pobo case sen descanso, xa que o estar subindo ou estar baixando. Non hai moitas zonas chans para recuperar un pouco. O prezo por participar foi de 10 euros, e os puntos positivos, pois había dúas distancias a escoller, entre 5 ou 10 km, opción de recoller o dorsal o día previo e a entrega de dorsal foi moi áxil, separado por números, zona para aparcar os corredores, servizo de guardarropas, voluntarios nos cruces, abitallamento intermedio con auga, o abitallamento final moi completo, duches a escasos metros da meta e agasallo desta camiseta técnica que viña nunha bolsa a xogo, e dentro tamén viña unha bebida máis unha barrita enerxética. Os puntos a mellorar, pois non notei nada en falta, pero sí que hubo un erro na saída. Se vos fixastes a uns metros de comezar a prova, temos que pasar por encima da rotonda, e o motivo foi que había un coche da policía local que arrancou tarde e estaba no medio do percorrido. Isto fixo que tamén quedase no medio dos corredores a moto co cámara que iba gravando a prova, e foi bastante perigoso. Recorda que podes seguirme nas redes para estar ao tanto das próximas provas nas que vou participar, e xa sabes, suscríbete e vémonos nas carreiras.